Benvidos ao Museo do Viño de Galicia. Situado na antiga reitoral de Santo André de Camporredondo, hoxe en día acolle unha exposición museolóxica sobre a produción do viño e a historia do viño en Galiza. Durante estes días levaremosvos a facer un breve percorrido polas súas salas, mostrándovos un pouquiño do que temos que ofrecer. Así, cando acabe a corentena, teredes ganas de vilo visitar en primeira persoa. Se queredes, comezamos.